Hai moitos factores que poden influir en incentivar ou desincentivar a denuncia, non? E tamén, insisto, teño que volver a insistir que tamén é un déficit enorme de todos os poderes públicos. Cando digo poderes públicos non digo judicial, digo en xeral todos, non? Quizás hai que ampliar o sondeo, o traballo de campo estadístico, que sí o está facendo o Consello de Europa desde o ano 2010, no programa DAFNE 1, 2, 3 e 4, que actualmente sigue en vigor en todos os países asinantes, que tamén en España, en que se visualizan múltiples factores en que a muller pode ter interese en denunciar ou non. Un é a situación económica. É a gran estrella, porque as axudas son a corto prazo. É difícil acceder a unha axuda por unha vítima de violencia. E son 400 euros durante 12, 18 ou 24 meses máximo, con uns parámetros de medición moi estrictos. A media son 12 meses, 400 euros, unha muller con 2 nenos, que somos conscientes de que é imposible. O medo a non ser creído ante o poder público, que teñas menores ou non teñas tamén influye, porque se tes cargas en común é máis difícil enfrentarte á situación. De feito, as mulleres, cando os fillos alcanzan os 15 ou os 20 anos, son apoios eminentes para que a muller dé ese paso de poder denunciar. Ese é un factor. Outro factor que formas de medicións e que eu se visualizo é o temor ás represalias. É dicir, non a represalia só do agresor, sino do contexto onde estás. Os grupos de apoio, as redes de apoio funcionan de outra forma, funcionan de bisagra que evitan que a muller tome esa decisión. A cuñada, a sogra, eu que che axudei, que che dei a casa, que estás unha explotación familiar que tiene un heres titular. Múltiples factores non beneficios, logo incentivan a denuncia en absoluto.